católicos, apostólicos e romanos, puñemos a outra meixera. Con Isabel Blanco é finalista do terceiro premio Pilar Miró que concede a Academia das Ciencias e das Artes da Televisión. Cheganos ás pantallas Todos os Santos, o 1 de novembro, unha longametraxe para televisión producida por Ángel de la Cruz e rodada en parte en Lugo. Alumnos e exalumnos da Escola de Imaxe e Son da TI participaron como axudantes e extras nas rodaxes que se levaron a cabo no polígono das Gándaras, onde se gravou un percorrido en autobús na Muralla e Avenida da Coruña e no propio Pazo de San Marcos. Para eles, toda unha experiencia moi fructífera. Poder estar nun rodaxe, saber como se move a xente, como moven os figurantes e poder estar, non sei, con grandes como Ángel de la Cruz e tal, moi ben, a experiencia moi boa. Poder ver en primera persona cómo trabaja la gente en una producción de tan alto calibre, y aunque yo participé como figurante solo, pues vimos un poco el ambiente que había, el trabajo sobre todo, y la verdad es que fue una experiencia que en cualquier momento me gustaría repetir. Unha colaboración que se debe ao convenio que mantén desde hai tempo a TIC, a produtora do cineasta coruñés Artemática. A nosa colaboración, que seguiremos mantendo con Artemática e con outras produtoras, permita que alumnos da nosa Escola de Imaxe e Son participen dunha maneira moi directa e moi cercana no que vai ser o ámbito profesional no que realmente despois se desenvolvan. A xente da escola daqui me sorprendeu moi gratamente e quedamos todos os equipos onde eles participaron, en fotografía, en dirección de arte, en son, en producción, pois a verdade é que creo que todos quedamos moi satisfeitos. Tan satisfeitos quedaron que concederon o privilexio aos estudantes da EIS de seren os primeiros en ver a longametraxe antes da súa prestea na Coruña. Foi precisamente nun dos platós da película, o Salón de Actos do Pazo de San Marcos. Ali, antes recibiron unha masterclass do que é nada máis e nada menos gañador de 3 premios Goya. En la masterclass de hoy hemos aprendido bastante sobre cómo poder evitar errores de principiante y digamos, llevar paso a paso de una manera más metódica el duro trabajo que es llevar a cabo una idea que tienes. Sí, ademais, sendo un director tan coñecido, pois é un luxo telo aquí hoxe, explicándonos todas esas cousas. Todos os Santos conta a historia de 3 irmáns que emitirase o venres día 1 pola tarde na Televisión de Galicia. E nós tampouco preguntábamos.